Os amantes do cine de Noia e tamén da comarca poderán volver a disfrutar das proxeccións cinematográficas no Coliseo Noela, tras a constitución dun cineclub, que levará por nome Claudio Guerín. A iniciativa xorde dun grupo de veciños afeccionados ao cine de autor independente en versión original, que non chega a todas as salas. El cineclub surge de una necesidad de hace muchos años que en Noia no tenemos acceso a cine y como espectadores habituales pues considerábamos que sería interesante tener un cineclub en Noia. Le propusimos al ayuntamiento la idea del cineclub y nos apoyaron desde el principio y luego gracias a Numax, pues, que nos han apoyado en todo el diseño de programación, pues podemos presentar esta buena idea que creo que va a estar muy bien para el concello y para toda la gente que quiera venir a ver cine a Noia. A proposta conta co apoio do Concello, que dende un primeiro momento se mostrou moi ilusionado no proxecto, e coa colaboración de Cine Numax, que se encargará do deseño da programación. Intentar que estes domingos sea un domingo que é o que intentamos buscar como o punto ese de pasarte un domingo inteiro en Noia e que acabes nunha sala de cine, do cine como deberíamos de ver todos, e por iso, agradecerlle, que algo de que parte da sociedade, que se conta con xente profesional, donde a institución ten que apoiar. Para abrir boca xa teñen organizado o primeiro ciclo de cine, que se desenvolverá do 11 de maio ao 8 de xuño, incluindo películas como El 47, Flow, Un mundo que salvar ou Sorda, entre outras. Un criterio creo que bastante claro, non? De intentar que sexa, digamos, que cheguen películas de relativa cercanía coa súa estrea, non é posible que sexan exactamente estreas, pero son películas moi recientes, películas de hai un mes ou hai 2 meses, a maioría dos casos, o cal fai que todavía estean un pouco nas revistas especializadas, nos comentarios e na memoria da xente, non? Entón, esa é un pouco a idea. Outra idea tamén é que sexa unha programación variada, moi, digamos, que hai propostas un pouco para todos os públicos que pouco a pouco se vayan familiarizando con este tipo de linguaxes que son un pouco diferentes, non, as do cine, digamos, máis mainstream ou habitual das áreas dos centros comerciais, pero que creemos que son moi accesibles e que teñen temáticas como moi, que son fáciles de recoller pola xente. As entradas a un custe de 3,5 € poderán adquirirse de xeito anticipado na libraría Sementeira, no bar Jaratusas e no Café Tamara, e posteriormente tamén nas propias taquillas do Coliseo Noela. As sesións serán os domingos ás 7 da tarde.